O restaurante Xoanes de Boiro, el Olivo na Pobra, o Golimbreo en Ribeira e o Memphis de Rianxo foron os 4 locais gañadores da última edición do concurso Máis que Tapas, organizado pola Mancomunidade Barbanza Arousa e que se desenvolveu durante os meses de novembro e decembro pasados. Darlle os parabéns ao restaurante Xoanes de Boiro por este premio, que me consta que foi o primeiro ano que se presentan e xa foi chegar e besar o santo. Tamén a cervecería Memphis de Rianxo, tamén darlle os parabéns ao restaurante Golimbreo de Ribeira e a tapería El Olivo de Pobra. Dende a entidade fixeron unha valoración moi positiva da iniciativa, que chegou este ano á súa 8ª edición, na que participaron uns 60 establecementos hostaleiros, de Ribeira a Pobra do Caramiñal, Boiro e Rianxo. Estamos a falar dun produto que se está consolidando, que está desestacionalizando e ao mesmo tempo que ano a ano é máis coñecido e incrementa tanto en calidade como en satisfacción dos visitantes. Polo tanto, tamén nos axuda que a enogastronomía continúe sendo o selo do territorio, o selo diferencial deste territorio. A verdade é que levamos xa unha progresión xa a raíz da pandemia que casi é imparable, non? E todo isto é mérito, sobre todo, dos mesmos hosteleiros, porque, como digo sempre a eles, e a imaxe de cada un deles, aínda que o proxecto é un proxecto en común para poñer en valor o territorio, tamén é un proxecto personal de cada un deles por presentar as súas mellores elaboracións do seu negocio, para que eso repercuta no proxecto en xeral. Dende Barbanza Arousa agradeceron tamén a implicación da hostelería, pero tamén das empresas de actividades de lecer, que colaboraron coa proposta, coa entrega de varios premios sorteados entre os participantes. Unha fórmula que aplauden dende a mancomunidade, xa que busca unir esforzos entre o turismo activo e a enogastronomía, para convertela nunha oferta única e diferencial. Darlle as gracias ás empresas que tamén participaron con premios este ano, a Escuba, a Palmira Escuba, Oceanes Tour e o Currel de Marqués e tamén a Pousada Galicia Imaginaria, non? Tamén se destacou o compromiso das 3 adegas da zona con viños da IEXP Barbanza e Iria, que colaboraron coa ruta de tapas, entre os ríos Saborido e Cazapitas.